Que eses termos non eran galegos, porque non se usaban na aldea da persoa que falaba. Moitos deles son termos efectivamente arcaicos. Ti sí que non pasa o tempo, xa teño 28. Memorias van morrendo, células disolvendo. Eu aquí de acompañante co demo volante. Vexo que esta vida até é interesante. Sociedade en masa, 8 horas no forno. De todo non cociñan pra mañá tes máis un pouco. Quen che fala é Kevin da Choupana. Naceu en Suiza, de patria emigrada. Eu que che vou contar, ti que me vas contar? Realidades son distintas e nunca concordaremos. Sempre polo mundo e nunca tiven meu lugar. Galego nacido fora que non retivo o seu lar. Mesmo no estranxeiro defendo o ideal. A terra do meu avó segue en estado colonial. Carallo de xente deixando a nosa lingua neste coma permanente. O importante é teu amigo que milita no PP, que se gaña o teu voto dache algo a devolver. Serpe que se morde a cola, róbanche a cachola. Outros nunca tiveron salvando da pirola. O galego deixou de ser practicamente unha lingua literaria, e máis diría unha lingua escrita. Entón, convertido nunha fala rural. Vou contando todas miñas cicatrices, de Santa Comba xa só fican as raíces. Perdido nesas falsas directrices que asemellan no final son só actrices. Queixas do outro branco europeo, tribo mata tribo se non morre ten veneno. Egoísmo, poder, hipocresía, fixeron da Europa o que ela hoxe en día. Será o invento, será verdade, barbaries que fixemos que deran facilidades. Voltas a cachola até chegar a doer. Pra que, por que, o que eu vou a resolver? Eu vas non censurar, non. Non dicimos o que queres, non che val, non. Son un fillo de emigrantes, outro máis, non. Tendo fillos de emigrantes nun país novo. Eu vas non censurar, non. Non dicimos o que queres, non che val, non. Son un fillo de emigrantes, outro máis, non. Tendo fillos de emigrantes nun país novo. Eu vas non censurar, non. Non dicimos o que queres, non che val, non. Son un fillo de emigrantes, outro máis, non. Tendo fillos de emigrantes nun país novo. Os aspectos espirituais, os aspectos máis elevados da vida colectiva foron ocupados polo castellano.